Sabías que o almorzo debería chegar entre o 15 e o 25% da enerxía que necesitamos ao día? Despois de moitas horas dormindo sen comer, o corpo precisa combustible, vitaminas, minerais, fibras, proteínas e auga. Sen un bo almorzo é máis difícil concentrarse, lembrar cousas e render ben na escola. Almorzar froita é moi importante, por eso se soemos complementar o noso desayuno con froita como poden ser as uvas, apórtanos diferentes beneficios, xa que estas conteñen antioxidantes, vitaminas e unha boa cantidade de auga. As uvas son unha fonte de enerxía rápida, ademais de que nos axudan nas nosas funcións cognitivas. A maioría das tabletas de chocolate comerciais conteñen azucres e grasas saturadas. Non axuda á concentración nin á enerxía sostida. O seu consumo debe limitarse ás ocasións excepcionais. O leite é moi beneficioso, xa que contén calcio, proteínas de alta calidade e vitaminas, tanto B12, A e D. Fortalece os osos e os dentes, ademais de que contribúe ao crecimento e á formación muscular, tanto para nós como adultos como para os máis pequenos. Mellora o funcionamento do sistema nervioso e cognitivo grazas ás vitaminas do grupo B que O colacao comercial contén moitos azúcares engadidos, polo que non é recomendable tomalo moi a miúdo. En vez de iso, é mellor tomar o cacao puro sen azucre. O yogur é fonte de proteínas, calcio, potasio e microorganismos beneficiosos. Contribúe ao fortalecemento dos osos e músculos, axuda a digestión. É preferible o yogur natural sen azúcares engadidos. Consumir bollerín industrial no noso almorzo é moi perxudicial para nós, xa que estes conteñen moitas azúcares, grasas e ademais apórtanos enerxía, pero esta enerxía non é duradeira, senón que é momentánea. Entonces conteñen unha elevada cantidade de azúcar, proporcionan enerxía rápida que desaparece enseguida, xerando cansanzo. Non achegan nutrientes importantes. Por estas razóns non son adecuadas nin para o almorzo nin para un consumo frecuente. Tomar tostadas no noso almorzo é moi importante, xa que estas conteñen hidratos de carbono. Estos hidratos de carbono son fonte de enerxía que nos axudan a levar a cabo no noso día a día, especialmente na escola, tarefas que requiran esforzo tanto mental como físico. Para empezar o día con enerxía, pensar con claridade e crecer sans, o almorzo debe incluir alimentos dos 4 grupos principais: froita, lácteos, cereais saudables, como o pan e un pequeno complemento como aceite de oliva, tomate ou froitos secos. Lembra que os alimentos ricos en azucre non son unha boa opción para o corpo nin para o cerebro. Escolla almorzos saudables e daranche forza para afrontar todo o día.